Nosos medallistas na categoría de cata juvenil masculino avanzado. Moi boas tardes, chicos. Moi buenas tardes. Hola, boas tardes. Boas tardes. Buenas tardes. Bueno, primeiro, enhoraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club pides? Son Simón Rodríguez Armada e veño do Mizucami. Son Óscar Sánchez Casado e son da Arnuide. Son Nathan e veño do Riverstone. Yo soy Xian y vengo del Dajancay. Bueno, chicos, hoxe o campeonato de é un pouco especial, non? Nestas fechas navideñas, que vos parece ter un campeonato así nas vacacións do Nadal? Entre o Nadal, os Reyes... Mal, Mal, por qué? Contanos. porque eu quero disfrutar as navidades. Vaya, por Dios, e por aquí que opinamos? Por aquí ven, e por aquí que nos contas? Mais ou menos. Mais ou menos, bueno, isto vai en escala, hai de todas as opinións. E contádenos, de todas as catas que fixeches hoxe, cal credes que foi a que mellor vos saiu? Empi, Mi pai. E por aquí? vas aí dai. Vas aí, dai. E chicos, cal é a vosa cata preferida? Goio Siguxo. Chatanyara. Cancuxo. Genial. Pois chicos, a quen lle queremos dedicar a medalla de hoxe? A toda a miña familia en general e ao meu club. A mi familia y a mi club. Eu ao meu club e aos meus seres queridos. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas, chicos, e enhorabuena de novo. Grazas. Gracias, chao. Grazas. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de cata juvenil femenino avanzado. Moi bons días, chicas. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides? Chámome María e veño do club Xihan. Chámome Teresa e veño do Buxikai. Chámome Nura e veño de Xihan. Chámome Zoe e veño do Xihan. Bueno, chicas, o primeiro darvos a noraboa a todas por conseguir estas medallas. Contádenos, que vos parece que esta primeira xornada da Liga Galega se fagan estas fechas así do Nadal? Entre as vacacións, os Reyes, Papá Noel, que vos parece? Pois por unha parte ben porque pois estamos moi contentas nestas fechas, pero por outra un pouco mal porque pois parte un pouco as Navidades. E iso é verdad. E por aquí? Moi ben porque estamos en vacacións e non temos que madrugar. Por suposto, iso é totalmente verdad tamén. Eu creo que bastante ben, xa que pois nestas fechas non temos nada que hacer, entonces pois. A mí me parece bien porque después con los exámenes no podemos venir a muchos, entonces está bien estas fechas. Pois sí, totalmente de acordo con todas un poquillo, a verdad.
Chicas, de todas as catas que fixeches hoxe, cal credes que foi a que mellor vos saiu? Sivana Kusanku. Can Kudai. Kosokundai. Chatanyara. Genial. Chicas, contádenos, cal é a vosa cata preferida? Fixeches algunha vez en competición ou gustaría vos facela? Pois a miña cata preferida eu creo que Chatanyara sí que a fixen. A miña cata preferida é Goju Shiho e nunca fixen. Sí, a fixen. Sí, sí. A miña cata favorita é Chatanyara e sí que a fixen. É mi cata favorito, sí. Bueno, chicas, pois a quen lle queredes dedicar a medalla de hoxe? A miña familia e o meu club. O meu club e o meu entrenador. A meu irmán. A toda a mi familia. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Grazas. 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 Gracias. Bos días a todos e a todas, atopámonos con nosos medallistas na categoría juvenil masculino avanzada menos de 36 kilos en Kumite. Moi bons días, chicos. Hola. Buenos días. Bueno, primeiro darvos a noraboa por conseguir estas medallas. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. Eu son Alex Carrera Rodríguez e vengo do club de karate LN. Eu chamome Óscar Sánchez Casado e veño do club de Maceda. Bueno, chicos, como vos atopachedes nos combates de hoxe? Estabades moi nerviosos antes de sair ou bastante confiados? Eu tiña un pouco de nervios, sobre todo contra un contrincante que al final non se presentou, entón eso calmoume un pouco. Un pouco de nervios, pero o meu entrenador axudoume a quitalos. Genial, eses nervios hai un pouquiño, son normales, non sempre máis ou menos están presentes. E que vos parece que esta primeira fase da Liga Galega se faga nestas datas do Nadal? Estamos aquí entre Papá Noel, os Reyes, estades contentos? Sí. Sí. Genial, chicos, pois a quen lle queremos dedicar a medalla? A miña familia. A mi familia e a mi club. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas e enhoraboa de novo. Grazas. Gracias.
ven de Portugal. Moi bons dias, muito bom dia. Então, conta-nos, qual é o teu nome e qual é o teu clube? Chamo-me Miguel Mota e venho de Penafiel. De Penafiel, isso está um bocadinho longe, não é? Está um pouquinho lejos, ¿verdad? ¿Y cuál es el motivo de que vengas aquí a competir a Galicia? ¿Cuál es el motivo de que vocês venham aqui competir a Espanha? Eu gosto de competir e decidi vir. ¿Y gostas las competiciones aquí en España? ¿Te gustan las competiciones aquí en España? Sí. ¿Crees que es muy diferente la competición en España que en Portugal? ¿Achas que é diferente a competición en España e en Portugal? Muito. Sim, muito. Muy diferente, então, conta-nos. Quais são as diferenças entre as nossas competições daqui e as competições de Portugal? Nós lá não usamos capacete e os iniciados não usam caneleiras. E também o combate acaba aos 8 pontos, não é aos 6. Nos cuenta nuestro competidor que en Portugal no usan casco en ninguna categoría. Eso es muy interesante, ya que aquí en las categorías más jóvenes de Kumite sí que lo utilizamos. Bon, y enhorabuena por esta medalla, enhorabuena por conseguir esta medalla de oro. ¿Levas muito tempo a competir en Kumite? Sim, acho que sim. ¿Y estás con vontade de voltar a competir aquí? ¿Gustaste la competición en España? Sim, gostei. Bueno, pues muchas gracias por venir hasta aquí a nuestras competiciones y enhorabuena de nuevo. Obrigada por vir até aquí a España a competir con nos y enhorabuena. Felicidades por a tua medalla. Obrigada. Vale, siguientes, porfa. Sigo acompañando. Moi bons días a todos e a todas. Atopámonos con os medallistas na categoría de Kumite juvenil masculino menos de 36 kilos en iniciación. Bueno, chicos, o primeiro darvos a enhoraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Son Simón e veño do Mizukami Karate Do. Me chamo Marco e veño de Franza. Me chamo Adrián, vengo del Coto. Chamo André e vengo do Coto. Bueno, chicos, contádenos un pouquiño como vos atopades antes de sair a competir. Estabades moi nerviosos? Un pouco. No mucho. Un poco nervioso. Bueno, por lo que vemos temos aquí de todas as opinións. Chicos, que vos parece que esta primeira xornada da Liga se fagan estas fechas do Nadal? Os gusta que se fagan estas datas? Non moito. Yo ya vine a muchos campeonatos lejos y cercas y la verdad es más o menos lo mismo. Sí. Bastante. Sí, verdad? Mira, competir ao final sempre o pasamos ben, sexa Nadal, sexa verán, verdad? Sí. Chicos, que credes que deberíades mellorar para o seguinte campeonato despois dos combates de hoxe? Hubo algunhas cousas que practicarades e non vos saíran, que os saíran mellor, peor? Sí. Cando a distancia para meter as patadas. Yo también a distancia. La distancia. Non tener tanto medo ao combatir. Por suposto, ao final isto é o máis importante, aprender algo despois de cada competición, verdad? Que? O máis importante é aprender algo depois de cada competición, verdad? Moito máis importante que a medalla. Sí. Genial, chicos. Pois bueno, a que lle queredes dedicar as medallas de hoxe?
Que dixe? Ao meu club e a miña familia. A miña familia e ao meu club. A mi familia e o meu club. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo, chicos. Gracias. Gracias. Moitas grazas. Moitas grazas. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con uns medallistas na categoría de Kumite juvenil masculino menos de 42 kilos en iniciación. Moi bons días, chicos. Contádenos cal é o vosso nome e de que club vides. Son Arta Casal Martínez e veño do club Karate do Coto. Yo me llamo Jaime y vengo del Club Karate Casino de Ares. Diego Farto e Grupo Bazán. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, como vos atopabades? Como vos atopachedes nos combates de hoxe? Confiados? Credes que os vosos adversarios eran moi fortes? Atopáchedes ben? Contádenos. Un poco cansado en los combates por el tema del cardio, pero muy bien lo llevo. Muy nervioso e intenté. Ben, o primeiro combate cansoume un pouco, pero o segundo xa non. Genial, se ao final ás veces atopamos un poquinho nerviosos, non? Pero bueno, o importante é vencer os nervios e bueno, aquí vemos os resultados, que vos saíron bastante ben. Bueno, chicos, pois comezando a primeira xornada da Liga con moi bon pé, non? Xa con medalla. Esperabades gañar esta medalla hoxe? Más o menos. Mais ou menos. Non. Mais ou menos, bueno, unha grata sorpresa. E a quen lle queredes dedicar? ¿Qué? A quen lle dedicades esa medalla? A mi abuelo de Chile y a mi tío de Chile. Aos meus amigos e aos pais. Repite? A quen lle dedicas a medalla? A nadie. Bueno, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas, chicos, e noraboa de novo. Que? Gracias. Muchas gracias. Moitas grazas. Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con nosos competidores na categoría de Kumite juvenil masculino menos de 42 kilos avanzado. Moi bons días, chicos. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. Chámome Xoel e veño do Teo. Yo Diego e tamén del Teo. Eu chámome Gael e veño do Acairri. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa a todos por conseguir, ¿verdad? Sí. Tamén. Sí, a verdade é que sí.
Manuel e os Reyes Magos? Moi ben. Interesante, porque así non estou todo o día enganchado a Play. Moi ben, a verdade que sí. Pois sí, por suposto. O sea, ao final, vir a competir sempre é genial, verdad? Sexa Navidad, verán... Bueno, chicos, e como vos atopaches nos combates de hoxe? Moi nerviosos antes de sair, confiados... Ao principio moi nervioso, pero cando ya estaba en el combate non estaba nada nervioso. Tamén, como él. Tamén con moitos nervios, pero no primeiro combate xa todo foi bastante tranquilo. Genial, se ao final xa aprendes a xestionalos super ben, sois todos uns expertos, verdad? Discutible. Depende, máis ou menos. Bueno, chicos, pues a quen te queréis dedicar esta medalla? A todo mi club, a mi familia e a... E aí é un amigo que tengo aí arriba. Ao meu club, aos meus amigos e a miña familia. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Grazas. Gracias. Gracias.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con nosas medallistas na categoría de Comité Juvenil Femenino Avanzado menos de 42 kilos. Moi bos días, chicas. Hola. Bos días. Bueno, primeiro, darvos a enhoraboa as dúas por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Chámome Raquel e veño de Karate Do. Chámome Nicole e veño da Escola Superior de Karate Narón. Bueno, chicas, primeira xornada da Liga Galega, xa con medalla. Que tal, estabades nerviosas antes destes combates? Sí, bastante. Eu non, porque viñen
días a todos e a todas. Atopámonos con nosos competidores na categoría de Kumite Junior masculino menos de 76. Anxo e veño do LN. Johan de la Escuela Shihan. Bueno, chicos, o primeiro, noraboa a todos por conseguir estas medallas. Supoño que estaréis contentos de comezar tamén a primeira xornada da Liga. Bueno, sí, é un recoñecemento a todo o traballo do ano e a verdade é que sí, estáse contento. Sí. Sí, bastante contento co resultado. Bueno, chicos, e que vos parece que a primeira xornada desta Liga Galega se realice nestas datas de Nadal? Que te parece que a primeira xornada da Liga se realice nestas datas de Nadal? Está ben, porque así non temos que facer gran cosa ca escola ou cos das cousas, e está ben, porque así non temos que cambiar os horarios nin nada. Sí, bueno, opino igual, para non perder tamén o contacto cos campeonatos, xa que desde o de España non tivemos máis, no caso dos junior, está bastante ben, na miña opinión. Está ben para non perder o ritmo. Pois sí, sen dúbidas, ao final un campeonato sempre ben, verdad? Sexa verán, Nadal... E bueno, chicos, vos que xa sois os maiores, estades bastante máis postos neste tema, que vos parece esta iniciativa da Federación Galega que está traendo pois a Galicia moitísimos campeonatos de ligas nacionais, campeonatos de España? Que vos parece isto para a nosa federación? Bueno, aparte de ser máis cómodo para o desplazamento para os galegos, está bastante ben, xa que moita outra xente de outros clubs que nunca competiu en algunha liga, xa que lle queda cerca, pode probar, e sempre hai máis nivel no kart galego. Que está bastante ben porque antes casi non había por aquí por Galicia. É máis cómodo, por suposto, canto máis mellor. Pois sí, sen dúbida, totalmente de acordo. E bueno, chicos, un poquinho centrados neste campeonato de hoxe, como vos atopáchedes durante os combates? Bueno, a verdad, teño que admitir que non foi o meu mellor campeonato, porque vemos das navidades, estar parados, pero a verdade é que bastante ben, pensaba que íbame salir peor, pero bueno, contento co resultado. Pois para non ser o mellor, menuda medalla de ouro, non? Xa, bueno, esperábame facer moito máis nos combates, saliume ben, pero esperaba facelo mellor. Atopeime ben, cómodo peleando, pero non foi a miña mellor actuación. Saliume bastante ben o campeonato en xeral, contento co resultado. Genial, chicos. Bueno, vemos aquí moita iniciativa por mellorar, iso está genial. Pois nada, para o seguinte máis e mellor, verdad? Noraboa de novo, chicos, moitísimas grazas pola vosa entrevista. Moitas gracias. Gracias.
94 kilos. Moi bons días, chicos. Veño do Club de Pontevedra. Pablo Fraga e do Buxikai. Chámome da Escola Deportiva Xiján. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa a todos por conseguir estas medallas. Na primeira xornada da Liga. Menuda maneira de comezar, ao grande, verdad? Sí. Sí. Sí, Foi esperada esta medalla? Xa pensabades que a ibades conseguir hoxe ou foi unha sorpresa? Foi unha sorpresa. a verdade é que non me esperaba moito, pero bueno, feliz. Pois unha grata sorpresa, verdad? Sí. Chicos, e como vos atopache? Non, despois do primeiro combate todo é máis fácil, iso é verdad. Bueno, chicos, que vos parece a primeira xornada da Liga se realicen estas datas do Nadal, aquí entre Papá Noel e os Reyes Magos? Pois a min pareceme unha moi boa idea para que a xente divértase. A mí tamén. Un moi bo regalo de Navidad. Pois sí, verdad? O mellor, xa os Reyes adiantados ou Papá Noel atrasado, bueno. Genial, chicos, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? Aos meus familiares, ao meu Entrenador. Ao meu entrenador, a miña familia, sobre todo. Pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista, chicos, e noraboa de novo. Chao. Grazas. Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopamos os nosos competidores na categoría de masculino con menos de 48 kilos en iniciación. Moi bos días, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Isaac Núñez. Martín Jacob. Es que no te doy antes. Ni idea. Bueno, Club Chantada. Karate Club Chantada. Pape Alanzanefal. Club Xiján. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, como vos atopabades antes de facer os combates? Estabades moi nerviosos? Sí. Estabades moi nerviosos antes de sair ou saíchedes tranquilos a facer os combates? Moi tranquilo. Estaba un pouco nervioso. Un pouquiño, tranquilo, genial. E bueno, chicos, para vos conseguir esta medalla hoxe foi unha sorpresa ou xa vos lo esperabades? Ya me lo esperaba. No, non me lo esperaba porque é a miña segunda vez que hago comité. Carai, a segunda vez xa con medalla, noraboa. A primeira, tercer posto. A primeira vez, tercer posto. Agora a segunda. E para a seguinte, primer posto. Venga.
Sí, verdad? Pouquinho a pouco, subindo no podium, genial. E por aquí, chicos, xa vos esperabades conseguir a medalla? Para min é a primeira vez e sí. Sí. Foi un pouco sorpresa. Genial, chicos, pues a quen lle vamos a dedicar esta medalla? A mi familia. A miña familia e os meus compañeros. A quen lle dedicamos a medalla? A mi familia. A mi familia. Pois dende aquí, para todos eles. Moitísimas gracias, chicos, e enhoraboa de novo. Grazas. De nada. Moitas gracias. Moitas grazas. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con os competidores na categoría de kumite juvenil masculino menos de 68 kilos avanzado. Moi bons días, chicos. Contádenos cal é o vosso nome e de que club vides. Saúl Rico Rodríguez del San Francisco Teo. Fabio Rodríguez, Club Karate Shinzo. Markel Villaverde Pazos de Club Acairriu de Negreira. Rodrigo Barca Periscal de Carballo. Bueno, chicos, o primeiro darvos a enhoraboa a todos por conseguir estas medallas. Empezando super ben a primeira xornada da Liga, verdad? Sí. Sí. Sí, sí. Esperabades conseguir esta medalla só na primeira xornada ou foi unha sorpresa? Pois as medallas para min é o que menos importa, o que máis importa é competir e facer novos amigos. Totalmente de acordo. Por aquí, que opinamos? A min sorprendiume porque veño recientemente de iniciación e ao vir avanzado pensei que costaría moito e costou, a verdad. Pero bueno, importante conseguilo, non? Menudo ouro. Sí, sí. A min gustoume, sorprendinme, pero gustoume coñecer a estes tres. A min sorprendeume porque competín ben, pero atranqueime nun combate, entón, pois, bueno, é o que hai. Bueno, cousas que pasan, pero o importante é conseguir solucionar os problemas, verdad? Sí. Genial, chicos. Pois, bueno, a quen lle queredes dedicar esta medalla? A uns compañeiros que veñen comigo dende Santiago, que están ali arriba animándome e viñeron só para verme. Eu dedicarllo a toda a miña clase, en especial ao meu mellor amigo Anxo. Os meus compañeiros de clase, incluído o meu mellor amigo Dani, que seguro que estará vendo, e a miña familia. E os meus amigos e a miña familia. Genial, chicos, pois dende aquí para todos eles que seguro que nos están vendo dende casa. Bueno, pois moitísimas grazas pola vosa entrevista e enhoraboa de novo. Grazas. Gracias. Moitas grazas. Igualmente, o sea, moitas grazas.
bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de comité juvenil femenino menos de 52 kilos en iniciación. Moi bons días, chicas. Bos días. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Eu son Gala, do Club Helenos. Eu son Matilda e... sí, de karate. Eu son Carla, do Karate do Carballo. Eu son Lena do Club Miraflores Ourense. Bueno, chicas, o primeiro darvos a noraboa a todas por conseguir estas medallas. Menuda forma de comenzar a liga, verdad? Sí, moitas grazas. Bueno, chicas, que vos parece comenzar a liga nestas datas de Nadal entre os Reyes e Papá Noel? Emocionante. Ben. Ben. Un poquinho máis de ilusión para o Nadal, verdad? Sí. Sí, a verdade é que dá un pouco máis de ilusión competir nestas datas. Sí, a ver, está entre Reis e Papá Noel, pero a min dame igual. Por suposto, se ao final unha competición sempre nos ven ben, verdad, chicas? Sí. Bueno, e como vos atopabades antes destes combates de hoxe? Estabades moi nerviosas ou saíche desconfiadas? Moitísimo. Nerviosas. Estaba nerviosa, pero, nerviosa. Moi nerviosa. Moi nerviosa, pero bueno, non importou porque ao final saiu vos genial, verdad? Sí. Genial, chicas, pois a que vamos a dedicar esta medalla? O meu club e a miña familia. Eu tamén ao meu club, aos meus entrenadores e tamén á miña familia. A miña familia, as miñas 4 amigas e o meu club. A miña familia, o meu club e o meu entrenador. Pois dende aquí, para todos eles que seguro que nos están vendo dende casa. Sí. Moitísimas grazas pola entrevista, chicas, e noraboa de novo. A ti, moitas grazas. Grazas. Gracias. Gracias. Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos competidores na categoría de comité cadete masculino menos de 52 kilos avanzado. Moi bons días, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Ángel Rodríguez, Club Karate Valga. Eu chamome David e veño da Escola Deportiva Siján. Álvaro do Pico, del Club SK Narón. Alejandro do Pico, del Club SK Narón. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa a todos por conseguir estas medallas a golpe de primeira xornada da Liga, xa. Moitas gracias. Grazas. Gracias. Muchas gracias. Bueno, contádenos, vos que xa sodes todos uns expertos nisto do comité, como vos atopabades antes de sair? Estades nerviosos, saíche desconfiados? Pois un pouco nervioso, pero logo no tatami xa se pasaron. Eu non me puxe moi nervioso, pero bueno, póñome un pouco máis en cata. Yo me puse nervioso porque estrenaba categoría y al final el primer combate
Lo perdí, pero al final todo salió bien. E tanto que ven para conseguir o ouro. Sí. Bueno, con un poco de nervios, pero con las ganas de ganar, obviamente. Y estrenando categoría, que ya es un paso más y pues es lo que hay. Por suposto, genial, se ao final un montón estrenando categoría, e bueno, de que maneira, Bueno, chicos, e que vos parece que esta primeira xornada da Liga se faga nestas datas de Nadal? Aquí, entre o roscón de Reyes e Papá Noel. Pois ben, dame igual, onde cando sexa. Bien. Sí, bien, bien. O sea, ao final un campeonato sempre nos ven ben a todos, verdad? Sí. Bueno, chicos, pois a queño vamos a dedicar a medalla de hoxe? Pois non sei. Ao meu entrenador, sobre todo Cristian, porque é o que estuvo comigo, a miña familia e amigos. A mi entrenador Gustavo, a mi familia y a mis primos. A toda mi familia y sobre todo a mi entrenador, porque es mi entrenador, obviamente. Pois dende aquí, para todos eles que seguro que nos están vendo dende casa. Moitísimas grazas pola entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Gracias. Grazas. Muchas gracias. Gracias.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de comité juvenil femenino máis de 52 kilos en iniciación. Moi bos días, chicas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Nerea Álvarez y vengo del Gym Sport. Lara Ferreira y vengo del mismo gimnasio que ella. Eu son Candela García e veño do Club do Coto. Bueno, chicas, o primeiro darvos a noraboa a todas por conseguir estas medallas. Menuda forma de comezar a Liga Galega, eh? Sí. Sí, grazas. Grazas. Para vos, foi unha sorpresa conseguir hoxe a medalla ou xa vos lo esperabades? Sorpresa. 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 Unha boa sorpresa, menudo presente de Natal, verdad? Sí. Bueno, chicas, e como vos atopachedes durante os combates de hoxe? Estabades moi nerviosas ou saíste desconfiadas? Nerviosa. Un pouco nerviosa. Eu tamén un pouco nerviosa. Un pouquiño, verdad? Os nervios antes de sair aí sempre nos afectan un pouco. Bueno, chicas, pois a quen vamos a dedicar a medalla de hoxe? A mis compañeros del Gym Sport, a mi madre y a mi profesor. A toda a miña familia e aos meus compañeros. E ao meu profesor Diego. A meus compañeros do club e a miña familia. Pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista, chicas, e noraboa de novo. Gracias. Grazas a ti. Grazas. Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de comité cadete femenino menos de 61 kilos. Moi bos días, chicas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Carla González Velasco y vengo del club Maceda. Elsa Oliveros González e veño do club Helenos. Son Soia Casal Martínez e vou Club Karate Coto de Negreira. Bueno, chicas, o primeiro darvos a noraboa a todas por conseguir estas medallas. Contádenos, como vos atopachedes durante os combates de hoxe? Durante el combate, pues un poco desconfiada porque era el primero, pero después ya bien. Pues yo también, o sea, me daba así como muy nerviosa porque no había competido nunca, pero luego mejor. Carai, primeira competición con medalla de prata, noraboa. Gracias. Eu non escoitei moi ben que dixeches porque estaba aos altavoces. Como te atopaches durante os combates de hoxe? Nerviosa, moi nerviosa e ahora mismo feliz porque non me estiaran. Genial, chicas. E bueno, que vos parece realizar esta primeira xornada da Liga nestas datas de Nadal? Bien, porque tienes más tiempo para entrenar y tal, pero bien. Muy bien, o sea, sí, no sé. Que non escoito. Genial, un día máis especial do Nadal, verdad? Sí. Bueno, chicas, ¿a quién vamos a dedicar esta medalla? A mis padres, porque siempre me han apoyado. Pues a mi familia, a mis amigos y eso. Pois eu aos meus pais por levarme. Pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Gracias. Gracias.
Gracias. Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas competidoras na categoría de Kumite cadete femenino máis de 61 kilos. Moi boas tardes, chicas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Son Sabela Dios. ¿Qué es? ¿De club? De Karate Valga. Valeria, del Club Helenos. Mariña Berrallarzo, de Ocoto. Sofía del Bunkai. Bueno, chicas, o primeiro darvos a noraboa a todas por conseguir estas medallas. Moi boa maneira de comezar a liga, verdad? Gracias, sí. Gracias. Gracias. Para vos foi unha sorpresa conseguiros a medalla ou era o vosso objetivo? Máis ou menos era o meu objetivo. Era o meu objetivo. Sí, eu tamén. Era o meu objetivo. Unha sorpresa. E chicas, como vos atopaches durante os combates desta xornada? Estabades moi nerviosas ou saíche desconfiadas? Un pouco nerviosa porque era a primeira vez que vou sin casco. Entón, pero ben. Eu saí confiada. Eu estaba un pouco nerviosa, pero creo que me foi bastante ben. Eu estaba un pouco nerviosa. Un pouquinho nerviosa, unhas máis confiadas, pero bueno, o importante é que os resultados foron bons de todas as formas, verdad? Sí. Genial, chicas, pois a quen vamos a dedicar esta medalla? A miña nai, que sempre me apoia para ir aos campeonatos. A madre. Aos meus entrenadores. Eu o meu entrenador, que é o que sempre está aí cando necesito. Genial, chicas, pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista e noraboa de novo. Gracias. Gracias. Gracias.
días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de comité cadete femenino menos de 54 kilos avanzado. Moi bons días, chicas. Hola. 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 Bueno, contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Uxía Folgueira y del Club Siján. Olía Parca y del San Francisco Ateo. Lía Penabad y del grupo Bazán Ferrol. Sara Torrecilla y Artes Marciales UN. Bueno, chicas, o primeiro darvos a noraboa a todas por conseguir estas medallas. Contádenos, como vos atopabades antes dos combates de hoxe? Estabades moi nerviosas ou saíche desconfiadas? Como competir ya en cadete porque es una nueva etapa y como no llevamos casco es muy guay. Yo nerviosa porque al ser o primeiro campeonato sen casco estaba un pouco nerviosa. Yo estaba normal, no tenía nervios ni nada. Normal. Normal, bueno, aquí temos os dous extremos, verdad? Pero sen dúbida a mudanza de quitar o casco é un cambio importante. Bueno, chicas, para vos foi unha sorpresa conseguir esta medalla? Xa que pola mudanza de categoría ou xa vos esperabades? Bueno, pues en esta categoría sí, porque somos 4, pero yo creo que es muy difícil porque las 4 tenemos mucho nivel y lo hemos hecho muy bien todas. Sí, era muy complicado, pero se pudo conseguir. Las 4 tenemos mucho nivel y pues era a ver quién ganase. Yo opino igual. Por supuesto, aquí xa todas unhas expertas. Que bueno, non só en comité, verdad? Porque vos tamén sodes de cata a tope. Sí. Sí. Así que, chicas, como xa me enterei por aí que foches este fin de semana ao curso un competidor bastante importante de cata, ¿no? Moi importante, de Sergio Galán, contádenos, como foi a vosa experiencia neste curso que se deu en Santiago? Pues la verdad que muy guay, ya que Sergio es un gran entrenador y súper buena persona y hemos disfrutado mucho con todo lo que nos ha enseñado y vamos a ponerlo todo en marcha. Pues también bien porque era una oportunidad para aprender una kata nueva que yo no sabía, entonces pues eso, muy bien. Genial, estas novas experiencias sempre son unha suma moi importante, verdad? A nosa formación como karatecas. Sí. Sí. Bueno, pues estaremos atentas a ver qué sucede nas categorías de kata. Bueno, chicas, pues ¿a qué le vamos a dedicar estas medallas? Yo se lo dedico a mis padres y a mis abuelos porque han venido hoy a verme. A mí, a mis padres, a mi entrenadora, a mi hermano y a toda mi familia. Yo a toda mi familia y a mis entrenadores y a la gente que me apoya. Yo a mi padre. Genial, chicas, pues desde aquí para todos eles que seguro que nos están viendo desde casa. Moitísimas grazas, enhorabuena de nuevo. Gracias. Gracias. Gracias.
días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos competidores na categoría de comité juvenil masculino avanzado menos de 48 kilos. Moi bons días, chicos. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Bos días, o meu nome é Xian e sou do club da Xancai. Chámome Bruno e veño do club Abaloncai. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa por conseguir estas medallas. Supoño que estaredes contentos. Sí, moitas grazas. Menuda forma de comenzar esta primeira xornada da Liga, verdad? Por todo alto. Sí, bueno. Sí. Como vos atopabades antes dos combates de hoxe? Estabades moi nerviosos? Sí, bastante nerviosos. Sí, estaba nervioso e aparte estaba enfermo. Bueno, enfermo, pero conseguimos a medalla, ¿verdad? Sí. Conseguiros a medalla foi un objetivo. Objetivo, sabía que na primeira ronda non iba a ganar moito, pero al menos conseguí no bronce. Era o meu objetivo. Señal, chicos, pois a quen vamos a dedicar esta medalla? A miña familia e ao meu club. A miña nai, ao meu pai e ao meu can. Pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo, chicos. Muchas gracias. Gracias. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos competidores na categoría de comité juvenil masculino menos de 48 kilos avanzado. Bueno, nesta ocasión temos uns competidores bastante especiais, xa que, bueno, veñen do noso país veciño, de Portugal. Non é así? Vocês veñen desde Portugal até aquí para vocês neste campeonato, non é? Sim, tivemos 3 horas e meia de viagem para chegar até aqui e valeu a pena. Desde Portugal até aquí para fazer esta competição. Sim. Bom, o primeiro, muitas felicidades por conseguir esta medalha. Valeu a pena o caminho, pelo menos. Não foi, não. Valeu a pena o caminho até aqui. Sim, e não tivemos de trabalhar muito para estas medalhas. É uma preparação também para os torneios lá e campeonatos lá de Portugal, para as atletas e para as competições lá fora. Valeu. Bueno, pues nos cuentan aquí nuestros competidores que para ellos eso también les sirve de preparación, ¿no? Para sus competiciones allá en Portugal. Y bueno, chicos, contarnos, ¿cómo vos sentisteis antes de los campeonatos de hoy? ¿Estabades muy nerviosos? ¿Estaban muy nerviosos antes de sair ao tatami, fazer os combates? Nem por isso, já estava muito confiante, já estou habituado, já faço competição desde os 6 anos, tenho 12, por isso faço competição há 6 anos. Temos aqui todo um esperto, então. Sim. E por aqui? Não. Também não, é assim mesmo, confiados é como se ganham as coisas. E para vocês é muito diferente a competição em Espanha do que em Portugal? É muito diferente a competição como se realiza em Espanha, como se faz em Portugal? É um pouco diferente por causa das proteções dos braços lá e colete e capacete, lá em Portugal não há. É só luvas, caneleiras e pezeiras e a boquilha. E o colete por dentro, mais nada. Bueno, nuestros competidores nos cuentan que en Portugal en ninguna categoría existe, bueno, no se utiliza, vaya,
el casco ni el chaleco exterior, y que eso es bastante diferente a como lo hacemos aquí, ya que aquí sí que lo utilizamos. E então, vocês voltariam a competir aqui em Espanha? Gostam de competir aqui? Os gusta competir aqui em Espanha? Volveríais? Gosto bastante de vir aqui à Espanha, é um ambiente muito bom, adoro, já fiz muitos amigos aqui e adoro. Eu gosto, eu acho que vou voltar, gostei do torneio. Bueno, pues nuestros competidores nos cuentan que a ellos les gusta mucho competir aquí, que de hecho ya han hecho muy buenos amigos, que bueno, es lo más importante al final, ¿no? El buen ambiente y aprender todos juntos. E bom, para nós é um prazer que vocês venham aqui às nossas competições e esperamos voltar a vê-los por España. Esperamos que aquí a España, y para nosotros es un placer también pues que vengáis a nuestras competiciones. Y bueno, pues muchísimas gracias por vuestra entrevista e enhorabuena por la medalla. Muito obrigada pela vossa entrevista e felicidades por conseguir hoje estas medalhas. Muito obrigada e hei de voltar. Buenos días a todos y a todas. En esta ocasión nos encontramos con nuestro competidor de la categoría de kumite cadete masculino menos de 57 kilos avanzado. Bueno, en esta ocasión pues también tenemos un deportista extranjero, ya que viene desde Portugal a competir aquí. Nunca, conta-nos, tu vens desde Portugal competir aqui em Espanha. Conta-nos qual é o teu nome e qual é o teu clube. Ruben Moreira e sou de Penafiel, é KP, Penafiel. Bom, a viagem é um bocadinho longa até aqui, não é? 3 horas e meia. 3 horas e meia. E conta-nos, Ruben, para ti, valeu a pena esta viagem? Valeu, claro que valeu. Foi uma nova experiência e gostei muito. Gostaste então, conta-nos, como é que te encontravas antes dos combates nesta jornada? Como? Como é que te encontravas antes dos combates? Estavas nervoso, saíste confiado? Estava muito nervoso porque é de mim mesmo, mas depois foi passando. Ali dentro passou tudo y consegui el resultado que yo quería. Pues nuestro competidor nos cuenta que bueno, él estaba nervioso, pero es bastante común, ya que se suele poner nervioso en otras ocasiones, pero que a pesar de todo consiguió el resultado que él esperaba. E Ivan, para ti é muito diferente a competição em Espanha do que em Portugal? Não, a qualidade é quase a mesma, na minha opinião. Por mais que eu acho que Portugal é um pouco mais competitivo, mas es más o menos la misma cosa. Bueno, pues el competidor nos cuenta que en relación a la diferencia entre España y Portugal en las competiciones, que le parece pues bastante parecido, que la única diferencia que pondría es que en Portugal la gente es como más competitiva y pues aquí en España pues se puede decir que hay un matiz más amistoso y de participación. Bom, Ruben, para nós foi um prazer ter-te aqui como competidor, esperamos que voltes pronto. Para nosotros fue un placer que vengas aquí a competir y esperamos que volváis pronto aquí a España. Okay. Como? Para nós foi um prazer ter-te aqui. Obrigada. Obrigado. E obrigada pela esta entrevista, gracias por la entrevista y até pronto. Até a próxima. Tchau.
días a todas e a todas. Nesta ocasión adobámonos coas nosas competidoras na categoría de Kumite cadete femenino menos de 54 kilos en iniciación. Moi bons días, chicas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Daniela Muiños, de Club Helenos Karate. Hola, Chloe Yáñez González, del Riverstone. Eu son Lucía e veño de Abeloncai. Bueno, chicas, o primeiro darvos a enhoraboa a todas por conseguir estas medallas. Contádenos, para vos foi unha sorpresa conseguila ou era o voso obxectivo para este campeonato? Unha sorpresa. Una sorpresa. Foi unha sorpresa, verdad? Bueno, grata sorpresa aquí nestas datas de Nadal, verdad? Sí. Que vos parece que a realización da primeira xornada galega nestas datas de vacacións aquí entre Papá Noel e os Reyes Magos? Pois una ocasión para venir aquí con la familia y los amigos. Sí, es más tiempo para entrenar, pero bueno, no tienes tantas vacaciones, pero bueno, está bien. Eu creo que Nadal é unha boa fecha porque non hai que estudar, entón hai máis tempo para entrenar e tal. Pois sí, totalmente de acordo. E chicas, contádenos un pouquiño, como vos encontrabades antes os combates de hoxe? Estabades moi nerviosas ou saíches desconfiadas? Moi nerviosa. Hoxe bastante animado. Eu estaba bastante nerviosa, verdad? Nerviosas, animadas, múltiples sensacións, verdad? Bueno, chicos, pois a quen lle vamos a dedicar a medalla de hoxe? A mi familia y mis amigos. A mi padre y a mi abuela. As miñas entrenadoras e os meus amigos. Pois dende aquí, para todos eles que seguro que nos venden de casa. Moitísimas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo, chicas. Gracias. Grazas. Grazas.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de Kumite Juvenil Femenino menos de 47 kilos en iniciación. Moi bos días, chicas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Para te valga. Yo me llamo Zoe y vengo del Xiján. Eu son Lía do Club Xiján. Bueno, chicas, o primeiro darvos a noraboa ás tres por conseguir estas medallas. Unha sorpresa conseguilas ou era o vosso obxectivo do campeonato? Obxectivo. Era un objetivo que me puse. En principio era o meu obxectivo. Genial, pois polo que vemos todas se conseguichedes, verdad? Sí. Bueno, chicas, e como vos atopabades antes de sair? Estabades moi nerviosas ou saíchedes desconfiadas? Nerviosa. No, porque ya fui a muchos campeonatos, entonces no. Eu moi nerviosa non estaba, o mellor un pouco, pero... Un pouquiño máis, un pouquiño menos, temos aquí de todas as opinións. Bueno, chicas, pois a quen vamos a dedicaros esta medalla? Ao club. Yo a mi club, a la familia y una amiga mía que se llama Naila y a mi hermana Alba. Eu a todos os meus traballadores do club. Pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo, chicas. Gracias. Gracias. Grazas.
atovámonos coas nosas medallistas na categoría de comité cadete femenino menos de 47 kilos. Moi bos días, chicas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Lucía Tonceda Constenla, de Club Karate Valga. Eu son Estela García Muño e veño do Río. Aina Moral Castro do Club Riverstone. Carla Peña Rodríguez del Riverstone. Bueno, chicas, o primeiro darvos a noraboa a todas por conseguir estas medallas. Contádenos, para vos foi unha sorpresa conseguilas ou era o vosso obxectivo para o campeonato? Foi unha sorpresa conseguilo ou era o teu obxectivo? Era o meu obxectivo. Era o meu obxectivo, pero de sorpresa tamén. Foi unha sorpresa. Unha sorpresa tamén. Unha grata sorpresa de Nadal, verdad? Menuda maneira de comenzar a liga, chicas. ¿Os parece que se realice esta liga nestas datas de Nadal, en vacacións? Como? Que te parece que a liga esta xornada se realice nestas datas de Nadal? Pois ben, pero coincidiu un pouco así, un pouco tarde. Ben, así o primeiro regalo do ano. Eu, a verdad, preferiría que non fora en vacacións. A min pareceme ben para seguir a rutina. Pois sí, por suposto, un pouco de todas as opinións, non unha boa forma de acabar o ano, poderíamos dicir. Bueno, chicas, pois a quen vamos a dedicar esta medalla? A miña nai. A miña familia e os meus compañeiros. Ao meu club e a miña familia. O meu entrenador e o meu avó. Pois aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista e noraboa de novo, chicas. Gracias, chao. Gracias. Grazas a ti. Grazas.